Chámome Rebeca Domínguez Álvarez, son da Póboa de Tribes, estou estudando no IES Xermán Acochea, Quevedo, tamén de Póboa de Tribes, estou cursando o ciclo superior da rama de electricidade. Eu elixín esta familia profesional, a verdade, un pouco por a miña situación personal no ámbito laboral. As salidas profesionales que tiñan son bastante boas, entonces foi eso, máis que nada, pues eso, avanzar laboralmente. O meu módulo preferido, casi che podo dicir que son todos, por culpa de que, pa min, todo isto é novo. Elegir un casi me resultaba bastante difícil por culpa de eso, de que pois nada, todo é novo para min e ilusioname facer pois casi cualquier cousa de tipo de electricidade. Gustaríame traballar, eu cando xa pensaba en cursar o ciclo era en generación de energía. Na contorna o que hai é hidroeléctricas, eólicas, entonces é, máis que nada, é onde me quero encamiñar á hora de un futuro laboral. Eu recomendo este ciclo 100%. Unha, porque estamos nun centro que é unha atención personalizada. Segundo, que este ciclo ten muchísima salida laboral. A miña opinión sobre a FP, eu que xa fixen 2 ciclos medios, fixen outro superior, pareceme que agora fan falta muchísima xente técnica, non tanto igual de carreiras altas ou eso, o sea, que este a pie de calle, como digo eu. Eu diríavos que estudiades o que puderades. Que se vos gusta un traballo, pois eu que sei, pois eso, que é andar cas maus todo o tempo, que é ir pe aquí, ir pa lá, facer, desarrollar e tal, unha FP é o vos. En Galicia temos un sistema educativo onde nos dan muchísimas oportunidades, que, pois eso, nada, que non as desperdiciades e que nada, que vos animo a estudiar e sobre todo neste centro. Un saúdo polos seguidores de Canal FP e ven a FP!